Na CB esta mañá non houbo fazaña no Sar, Obradoiro puxo contra as cordas o líder, pero o cabo o Real Madrid letal desde o perímetro superou no treito final o cadro xantegués. Foi un partidazo no que destacou o duelo de tiradores no inicio do encontro entre Corbacho e Rudi Fernández. 22 puntos de Sergio Llull, 16 de Rudi, 16 de Carroll, 12 de Sergio Rodríguez. O perímetro deste Real Madrid foi un vendaval para o Obradoiro. O conxunto santiaguer realizou un gran partido. O primeiro cuarto foi un homenaxe ao básquet. Intercambio de golpes continuo. Corbacho e Rudi fronte a fronte, picados, retándose. Os dous estiveron os 10 minutos sobre a pista. Corbacho asinou 10 puntos, Rudi 11. O Madrid acabou o cuarto un arriba, 28-29. No segundo, máxima igualdade, diferencias mínimas. O Madrid empezou a tirar do fondo do armario. Carroll, Jules, Mirotic, un auténtico arsenal ofensivo. O Obradoiro deulle réplica con todos aportando. O descanso 50-52 para os merengues. Na continuación, un enorme Kendall mantivo o seu. O Madrid maniatou a Corbacho e foi abrindo fenda. A medida que pasaron os minutos, non deixou marxe para a sorpresa. O final gañou por 10, 87-97. Estou dolido pola derrota, como non, pero tamén estou contento por el nivel de esfuerzo que hemos intentado poner en la pista e hemos intentado hasta el final. No nos hemos desenganchado del partido en ningún momento. Entre as imaxes que nos deixou o encontro están as vaguas de Rafa Luz. Non foi para menos tralo cariño de Felipe Reyes e o posterior costalazo contra o piso.